Chega o verán e con el a necesidade de aumentar as plantillas nos negocios de hostalería. Moitos bares e restaurantes buscan persoal, pero poucos conseguen recibir currículums. A calor abafante dos últimos días invita a parar nos bares a tomar algo para refrescarnos. Como todos os anos, os meses de máis calor son os de máis afluencia na hostalería, polo que os negocios precisan aumentar o número de traballadores. Con todo, nos últimos tempos é cada vez máis complicado atopar persoal. O establecemento Cuco de Ribeira publicou hai semanas unha oferta de traballo recibindo polo momento só 2 respostas. Unha temporada poñendo cartel e poucos currículums, nin veñen preguntar nin nada tampouco, Sí. É como no noso caso, moitos compañeros de hostelería. Nos comentamos no grupo de hostelería que todo o mundo pide personal e non lle chegan currículums a nadie. O Cuco abre só polas mañás ata as 4 da tarde, agás os venres e os sábados, onde a xornada se estende ata a noite. Un motivo máis polo cal as súas donas non comprenden a falta de propostas. E a nós hasta nos sorprende un pouco porque ao final nós traballamos de mañán. O sea, temos un horario que, salvo 2 días, só estamos de mañán. E tampouco non viene. E a xente non quere traballar o fin de semana. O fin de as semana non, festas. que non sei que hai en verano, tal. Entón, se non traballamos no verán, que é cando máis traballo, o sea, cando máis afluencia de xente hai, no inverno necesitamos máis. O establecemento leva aberto case 5 anos, un tempo no que Ana e Sandra percibiron o cambio na dinámica de consumo e tamén na de busca de traballo. Antes tíamos moitísimo máis... Bueno, penso que tiñamos máis currículums. Sí. Pero... Desde fai un par de anos para aquí, Sí. a cousa cambiou bastante. Bueno, baixou un pouco a afluencia, e cando antes ao mellor a xente tomaba 2 rondas ou 3 rondas, agora igual toma 1, 2, cando antes tomaba ao mellor algún cubata, pois agora cerveza, vaise reducindo un pouquiño a cousa. Para mellorar a súa calidade de vida e favorecer a conciliación dos traballadores, decidiron mudar os horarios de traballo xa hai anos. Nós aquí cambiamos un pouco o chip en ese aspecto, porque notábamos que traballando polas tardes e tal, si tiñamos xente, pero a verdade é que non valía a pena. Entón, só reducindo o horario e metendo o tema de desayunos e tal, a xente parece que se anima un pouquiño máis. Por diante quedan 3 meses de temporada alta nos que tanto o Cuco como moitos outros locais da comarca serán un fervedoiro de xente e que precisan, como auga no deserto, novos traballadores.